A Asociación de Empresarios da Illa de Arousa volveu poñer en marcha a campaña Merca na Illa, unha promoción mediante a cal os negocios asociados da vila realizan un sorteo mensual de 800 euros en vales compra entre os seus clientes. Hoxe tivo lugar o primeiro dos sorteos. É unha campaña que iníciase desde agora hasta finales de decembro, é dicir, todo o ano 21. É unha campaña que consiste en sorteo de vales de compra, e son 800 euros por mes. E se dividen cada mes en 4 premios distintos para que non todo toque a mesma persona. Con esta promoción, os empresarios conseguen incentivar as compras na vila. Co dificultad que é a hora das compras entre centros comerciales, compras online, e sobre todo este ano que levamos fatal de pandemia, gracias á colaboración do Concello, o ano pasado que xa se fixo a campaña como esta e este ano, isto axuda moito a xente, sobre todo, a facer as compras no comercio local. Os premios divídense en dous de 100 euros, un de 200 e outro de 400. A campaña mensual xera unha gran resposta dos clientes, tanto para participar como para coñecer aos gañadores. A cantidad de miles de entradas que hai para saber quen é. É un pouco como o cotilleo, a ver quen lle tocou, non sabes? É dicir, e despois a pensar que o próximo pode ser el. É dicir, hai o típico que sempre di, a mí nunca me toca nada, pero sempre cura rifas. Merca na Illa tamén axudou a que numerosos empresarios se sumasen á asociación. Moitos asociados se foron integrando a pouco a ver que hai sorteos todos os meses. Este mes nos acaban de dar 2 de alta novo porque saben que íbamos a presentar a campaña nova e tamén queren participar. 2 da Plaza de Abastos, un da Plaza de Abastos e outro do comercio local. E se asocian simplemente porque viron que estaban quedando atrás. A campaña conta coa colaboración de Abanca e o Concello da Illa de Arousa. Para o goberno local é moi necesario apoiar os negocios da vila. Pois tan importante como que canta máis actividade económica haxa, mellor vai cada empresa, bueno, é xeralmente de riqueza puro e duro, non? Entonces, a nós, se van mal as nosas empresas, vai mal todo o pobo. A través do Facebook da Asociación de Empresarios da Illa de Arousa informarase mensualmente dos gañadores. Os premiados recibirán os agasallos en vales compra para gastar nos comercios asociados. Os interesados en optar ao premio teñen agora outro mes por diante para poder participar facendo as súas compras nos establecementos da illa.